Mentres a maioría dos sectores intentan volver á normalidade, os feirantes e vendedores ambulantes das festas descoñecen cando poderán retomar os seus traballos. O sector leva meses sen traballar e non ten garantías de que poida volver a facelo durante este ano. Cualifican a situación de preocupante. Pues a ver, estamos en una situación muy precaria, lo estamos pasando muy mal porque realmente estos meses realmente son los meses en los que deberíamos estar ya al pie del cañón, dándolo todo y trabajando, ¿no? Y realmente no nos dejan trabajar y no podemos trabajar. Os feirantes explican que a súa época principal de traballo son os meses de abril a outubro. A isto súmase que as atraccións requiren un investimento no seu cuidado durante todo o ano. Consideran que as axudas son insuficientes para facer fronte aos gastos. O sea, está recoletando o verán para vivir o inverno. Entón, para ter as atraccións sempre listas, é un traballo que tamén tes que invertir. E todos os cartos que se invertiron durante o inverno, chegas ao verán para recuperalos. E chegado este ano non o podemos facer. A situación está poñendo en risco de pobreza a algunhas familias. Sí, en risco de pobreza, porque realmente é xente que sempre viviu desto. Os feirantes aseguran que poden garantir a seguridade das súas atraccións con medidas como limitacións do aforo e constantes desinfeccións. Piden axudas a administracións para controlar a seguridade nos recintos e que os deixen volver a traballar. A ver, nos individualmente podemos manter a seguridade cada un na súa atracción, pero fora, que realmente por lei quen a ten que é o Concello. O que pasa que para moitos concellos é moitísimo máis fácil decir, mira, non fago festa, a que realmente preocuparse por esa situación. Sen embargo, as respostas que están recibindo por parte das administracións e dos diferentes concellos son negativas. A parálise dos feirantes afecta a preto de 10.000 familias en Galicia, pero aseguran que indirectamente está afectando a moitos máis negocios. Non só a nós, damos traballo a moita xente directa e indirectamente. Un supermercado cando chegamos a unha festa, o que a caixa se multiplica por 20. Debido á falta de solucións, os feirantes manifestaránse o venres ás 12 do mediodía en Santiago. Aseguran que se a situación continúa, as seguintes movilizacións acudirán cos seus camións provocando a paralización da cidade correspondente.